Reforzar e revisar non equivalen a destruir. Avanzar supón financiar, como é debido, os servizos que distinguen un moderno estado de benestar. Non se financian 17 territorios, senón 47 millóns de persoas, porque son as persoas e non os territorios os que financian o Estado e posúen a soberanía nacional. Os pasos que se dean teñen que incorporar as amargas leccións dos recentes acontecementos de Cataluña. O independentismo atentou gravemente contra a Constitución e, polo tanto, contra o noso Estatuto de Autonomía. Ademais das inevitables consecuencias jurídicas que eses feitos puideran producir, debe haber consecuencias políticas. A deslealdade non pode ser premiada mediante financiamentos a medida ou proxectos que non garantan o respeto á lei. Fronte a un patrón de conflito permanente, Galicia ofrece un modelo no que a autonomía se concibe como unha parte esencial dun Estado que é tan galego como español.